Ola, bos días, benvidos a todos e a todas a este vídeo. O meu nome é Shakira Bouzón e vou facer un pequeno resumen da historia da lingua galega dende principios do século XX ata a nosa actualidade. O galego leva séculos existindo, pero a súa historia nos últimos 100 anos estivo chea de luces e de sombras. Queres coñecer a súa evolución? Veña, imos descubrilo. Primeiramente, cabe mencionar que a comezos do século XX o galego era unha lingua maioritaria na Galiza rural, pero nas cidades comezaba a ser desplazado polo castelán. A pesar disto, o galeguismo cultural colle forza. Nacen así as Irmandades da Fala no 1916 e o Grupo Nós en 1920, que reivindicarán o galego na cultura e na política. En 1936, o galego estará a piques de dar un paso histórico, o recoñecemento no Estatuto de Autonomía. Este proxecto estará encabezado por principalmente a figura de Castelao no Partido Galeguista, pero desgraciadamente non se chegará a aprobar, inda que estará a piques, pero non conseguirá a súa aprobación debido ao posterior estalido da Guerra Civil que desembocará na ditadura franquista e na súa represión. Coa chegada do franquismo, o galego expulsado das escolas, da administración e da vida pública, pasando a ser unha lingua prohibida, unha lingua considerada lingua inculta e lingua de ignorantes. Mais, a resistencia continuará, xa que en 1950 crearase a Editorial Galaxia, que axudará a manter viva a literatura galega. Ademais, en 1963 nacerá o Día das Letras Galegas, unha homenaxe anual á nosa literatura. Posteriormente, coa chegada da democracia, concretamente en 1981, recoñécese o galego como lingua oficial xunto co castelán. Entre outras innovacións, a partir de 1985, o galego entra nos fogares con medios de comunicación propios, como por exemplo a coñecida Televisión Galega, que temos hoxe en día na nosa televisión, e tamén a Radio Galega. O galego tamén chegará ás escolas, xa que en 1973 aprobarase a Lei de Normalización Lingüística que impulsará o ensino en galego. O galego, coa chegada de internet, atopa un novo espazo en redes sociais e páxinas web. Pero evidentemente estes avances tamén terán os seus obstáculos, xa que cada vez menos mozos falan galego no seu día a día. En 2014, por primeira vez, o galego deixa de ser unha lingua maioritaria en Galiza. Aínda así, moita xente día a día loita polo futuro da lingua. Plataformas como Queremos Galego ou Erguer seguen defendéndoa. O galego sobreviveu grazas a xente que o falou, escribiu e defendeu. E ti, axudarás a que siga vivo? Fala galego, escríbeo, deféndeo.